Ola, que tal, señoras e señores? Bueno, as 7 menos cuarto da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Pratos, e ainda sodes desa xente que non ten vida, que non sabe que facer, que estades perdidos. Eu douvos un consello. Seguídenos en Instagram, @voltascoprato. Por qué? Porque aí atoparedes o amor das receitas. E, ademais, un super sorteo porque estamos sorteando un libro de Voltas co Prato, así que, por favor, participade que hai un libro ata o próximo lunes, O próximo lunes damos o gañador ou gañadora. E atención porque imos chamar aos cociñeiros do día de hoxe, que non son outros que Don Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Ben? Sí. Fanny, Xulio, Fanny, Xulio, ¿cómo estás? Muy bien. ¿Qué tal, Fran? Eu ben, Fanny, ti que tal? Ti como estás? Oh, de maravilla, Sí? Sí, de celebración, sí. ¿Qué celebras? Teño unha parella de aniversario, 30 anos, Caramba. 30 anos, 30 anos, Qué bonita idade. 30 anos. 30 anos. Un biquiño, Noelia. É o peor, no, o Parabéns. peor é que me atura. O sea, que ten o ceo Cantos ganado, anos te leva A ver se aturando? factura 30 A anos. ver, Sí, leva tedes 5 casi. Bueno, Sí, a ver. sí. 5 anos ainda estades na flor da relación. Bueno, de luna de miel. bueno. É un carameliño. Sí, e bueno, hai subidas e baixadas, non? Como Bueno, a todo ver, na como vida. todo. Eso non sei como se chama. Non se pode ser Creo caprichoso. que ainda estades no Na tempo fase boa. na fase cristal. ¿no? Estamos na fase cristal, vale. Pues Algo estamos, así, creo. estamos encantados na fase Eu non sabía que cristal, a moda máis. Non sabía que existía Hai esa. fases. Sí, non sabes dar fases. Teléfono afectados, Noelia, podes chamar e expresar a Sí. túa Bueno, opinión. que entendo que queredes cociñar, non? Porque non tedes que falar da miña vida. No, empezaste ti. No, tens razón, a culpa foi Que miña. tal? Veña, que marchamos ao norte de Galicia, marchamos a unha zona preciosa a ver que nos trae Piedad de Abadín. Son Piedad de Abadín. Eu quero que me digan os cociñeiros outras ideas para poder facer os bocates mellores que os que fai eu. Lavos ben lavados e fritos. E acompaños cunhas patacas fritas. Mando saludos a todos os meus veciños e para a familia. Boquerones, Ole. peroncinos, ¿Esto qué es? boquerones de la mar. ¿Qué es? Comprarle a los Encántame. maridos porque los Sorprendeute, veo ¿eh? sin su parar. Esto non lo esperabas. Y la Isto é que vas a acabar bailando diante das orquestas. Con Noelia. Pero, a ver, Entre 30 anos. vale. Boquerón, bocarte, anchoa, sabemos que máis ou menos é todo o mesmo. Ora, a canción non, hai compañeiros. Moi bonita. A Moi canción foi unha bonita. trampa, Lentísima, aburrida para esta hora, non? Que aburrida, aburrida si queres ti. Bueno, Eso é. Estamos. A ver, que vas facer, Fanny? Eu vou facer un escabeche. Oh, Con este boquerón que agora nas plazas é o mellor momento para ir a mercalo. Está fresquísimo, mira, aquí un Ole, exemplar, ole, ole. así Ole, ole. inteiriño, en escabeche, que se conserva uns home, días na nevera. é que non sei se sabes, Dígame. isto é moi importante, non sei se sabedes que onte pillaron moitismo boquerón, Moitos quilos, Pero, moitos quilos. pero moitismo bocarte, O sea, Moitísimo. chegaron kilos e kilos de bocarte. Kilos e kilos. Unha barbaridade. Non se nota que vas ás plazas, porque ti vas á plaza polas mañás e ves todos os puestos como... Mira, este así, 4 vellos marilleiros, sí. Ay, ahora sí que... Esto sí que me gusta escoitalo na orquestra. Ves? Pero bueno, a ver, viñamos a cociñar. Non é un programa de música, non sei, Fran, de verdad. Vale, pois Estefanía que vai facer un bocarte en vinagreta, non? No, Dixeches, perdón, no, en escabeche. En escabeche, perdón, en escabeche. Don Xulio Mato vai facer. Está en outro Sí, sí que programa. está, sí. Pois eu vou facer estes bocartes que, mira que fresquiños están. Outro máis, xa sabemos que están frescos, Pero Xulio. mira. Sí. É super baratos, a menos de 5 euros o kilo. Vale. Que para ti eso, nada, porque ti tens moitos cartos. Sí, pero os que me así- das ti. Claro, sí. Pois o que che vou dar eu. Bueno, pois eu vou nos abrir, vou nos desespiñar e vou nos rencher de pemento e queixo. Ole. Petilla. Ole. E vou nos rebozar sin espiña. Ostras. A xente esta que ten fobia ás espiñas, verdad? Como a nosa Verdad. directora, que ten pánico. Ostras. Entón, hai moita máis xente que ten moito medo a fogar. E para os cativos tamén E é un sobre todo para os bocadiño cativos. aí. Vale. Bueno, é a xente maior que ten problemas de deducción. Vale, máis, Bueno, sigue. entón, Sigue. vou nos rebozar e vou nos acompañar dunha salsa romesco, Moi ben. que non ten por que acompañar sempre os calzots. Vamos a facer hoxe para acompañar estas. Perfecto, pois, señoras e señores, facemos bocarte, no voltas co prato, marchamos, que aquí marcha sempre antes de tempo, con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos para lá. E que a min gustame Xa, pero- xa Xa levas un tempo aquí e Eu veño a traballar. deberías saber que non podes sair do plan. É que tes outros tempos, eu funciono noutros tempos. Outros códigos. Outros códigos. Sí, os códigos televisivos. O bocarte. Eu para o boquerón. O bocarte. Boquerón en castelán, bocarte. Sí.
Moi ben, Perdoa. bocarte. Cando vendo o mercado, estes peixes cativos nos mercados normalmente non os suelen limpar. Ah, claro. Son moi traballosos. Pois xa veñen, así, din, pa ti. Pa ti, efectivamente. Hai en mercados que se é o de peixeiro de confianza, sí que cho limpan. Vale. Entón, moi sinxelo, tiramos da cabeciña e xa sale o que é a tripa. Eu vou no fritir enteiro. Vale. Ves, tiro da cabeciña e xa sale a tripa. Nada, Deu lavamos unha na sensación, auguiña. cando Xulio dixo pa xente que ten así un pouco de fobia ás espiñas, eu escoitei como un teu. A ver, eu entendo esa fobia porque eu tamén a tenho. Ah, vale, por eso eu tamén dicía. son un pouco espinifóbica. Sí. É certo que nos Como? peixes... Como se di? Espinifóbica. Espinifóbica. Sí, non sei se sería así. Eu sempre o dixen Na, así. ti inventáchelo, non? Claro, eu teño o meu propio Vale, o teu código. diccionario, o meu Moi ben, código, moi ben. as miñas palabras. Entón, pero limpalos entendes, ben. non? Sí, limpalos Espiña ben. fobia é moi... Mira, cabeza, Ajá. que damos como un pequeno xiro e xa sae o que é a tripa. Olé, sae todo, Sae todo. E se xa Ostras. temos así unha cunca con auga para ir lavandos, Ajá. señal. E fai falta pasarlle o dediño por dentro por si quedou algo, porque vexo que lle das... podes, eu fago como para repasar. Vale, vale, sabes, vale. para ver que me quede, non é necesario, Vale. Pero bueno, a mí que me gusta que vaya ben limpiño, si o Ostras, tedes o razón que están comprobo. fresquísimos, Están moi frescos. Isto é o de sempre, o peixe que este ben tersiño, os ollos saltóns, e así xa vemos que ben fresquiño. Vale, vale. Terso, Entón, os ollos ti o que vas saltados. facer vai ser simplemente limpalos e despois fritilos. Efectivamente, neste caso vamos a fritir enteiros, que tamén é ben certo que moita xente os frite enteiros, xa coa cabeza, solamente lle quita a tripa, que sería, en vez de tirar a cabeza, metes aquí o dedo. na barriguiña e quitarlle a tripa, porque tamén a cabeza Sabe, é sabe. ben certo que Sabe, tamén sabe. sabe rica. Sí, sí, é verdade, é En verdade. fritiña, pois é outro Sí, xeito. Eu, neste caso, vou a quitar. Moi ben. Pois vamos deixar a Estefanía Colmeiro aquí limpando e fritindo bocartes e imos, señoras e señores, coa anchoa de Silleda, con Xulio Mato del Río. Pois a ver o que me chames así. Caranchoa. No, porque isto, no País Vasco, isto é, non é bocarte, isto é anchoa. Ah, no non é País a que está en Vasco- Salazón. Isto é anchoa. O peixe en fresco Ah, vale, é para os anchoa. seus caldúns é todo anchoa. Sí, señor. Vale, vale, vale. Sí, sí, señor. Non sabía. Ah, non dixen unha cousa moi importante, que nos chama a xente da casa, 664-4834-197, teléfono da Voltas co Prato, que podedes chamar, se queredes, Se non queredes, ninguén vos obliga. Agora, está ben que chamedes, por Home, qué? é o ideal. Por qué? Porque podedes falar do humor, como estamos falando nós, Sí. podedes falar dos bocartes e podedes levar 50 euros dunha vez E 50 doutra. Aí está, Na como televisión, sempre. dos bocartes, as anchoas, os boquerós. ou en Euskadi só sería Anchoas. na máis. Claro. Se isto fose a ETV sería solo... Economía do lenguaxe. Moi ben, sería solo... Bueno, xa está. Ahora eu Anchoa. vouche dar un conselliño moi importante. Espera, que hoxe vimos preparados. É pa que? Hoxe no programa vimos moi preparados, Pa porque cando Xulio Mato di que dá un consello, en realidade dá, atención Galicia, un superconsello. Xulio Mato? Mira, a forma máis doada Ajá. para desespiñar, ves, que queda limpiño de todo. Sí. Un bocarte, mira, acariciamos así todo o largo pola zona que temos aberta despois de limpar, despois de facer o proceso que fixo Fani, Ajá. acariciamos así hasta a cola. E aquí vamos a topar donde nace a espiña. Facemos un pellizquiño, tiramos sae dela, toda. e sae. Ostras, espera, tens que facer outro. Vamos a facer outro. Sí, tens xa que teño facer aquí outro. algúns Porque además guardados. despois queda aberto como un filete. Claro, queda aberto en libro. Mira, En libro, abrimos, moi ben. lo mismo, acariciamos hasta donde nace a cola, buscamos, metemos o pellizquiño, Mira, hola. Esa, enteiro. Ves? E nos queda Ostras. perfecta. Isto valo encher de pemento e queixo. Vamos a encher deste pemento que estamos fritindo e un trociño de queixo. Entón vamos a ter bocarte, queixo, pemento, bocarte, rebozado, fritir e salsa romesco. Ostras, Galicia, temos que estar moi contentos porque o que nos acaba de decir Xulio sí que foi un gran superconsello. Casi. Ai, a mí me gusta o cacharro este. Podemos intentar outra vez? Veña, a ver. A ver, veña. O que acabo de facer Xulio Mato sí que foi un gran superconsello. Aí está. Gusta o cacharro, O cacharro está chulo, podemos Sí. chamar cacharro? Cacharro. O cacharro. Sí, sí, sí. Vale. De Entonces, feito, cando, é que non se me ocurre outro nome mellor. cando queires o chisme dis, vamos poñer o cacharro. Eu quero o cacharro. Vale, perfecto, así xa nos Perfecto. entendemos todos, vale, compañeros e compañeras, perfecto. Chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe, que ven ver se lle gustan as receitas de bocartes que facemos aquí no Voltas co Prato, que pase, por favor, Piedad.
de Abadín. Un aplauso para ela. Ahora, Piedad, vente por aquí, vente por aquí, vente por aquí, vente por aquí. Vamos con Estefanía Colmeiro que nos quere contar alguna que outra cousa. Piedad, Fanny, Piedad. Boa tarde, Piedad. Como estades? Eu estou aquí Ben, fritindo ben. o bocarte. A ver, contalle, Piedad, como vai ser a túa receita. Pois vou a facer un escabeche, moi sinxeliño. Primeiro frito o bocarte en aceite de xirasol e despois vou a facelo nun escabeche, pero xa usando aceite de oliva, un vinagre, allo, loureiro e pimentón doce. Moi ben. Aquí, antes de fritilo, salpimenteino. Quitei a cabeza e a tripiña, salpimentei e xa o enfariñei e agora no aceite a fritir. Muy bien. Bocarte, oi, Bocarte. Bocarte. Iba a chamar Bocarte, o sea... A qué? A Piedad, dixen eu, Piedad. Bocarte. No, Piedad, que sei que estiveches emigrada en Francia. Sí, sí. Como a mamá de Fanny. Sí. Tamén estivo. Onde estivo tua mamá? A miña mamá en París estuvo. En París. En París. E ti? Tamén. Tamén. Claro, ao lado da Torre Fiel. En serio? Sí, sí, de verdad. E Pois tes casa aí estuvestes ainda? moi pretiño. No, ali. Sí, Ali? teño un piso. Bueno, pois... Cando que iredes... Si mo queres deixar... Sí, claro que te deixo. Eu nunca Non estuve en que che París. deixo. Eu nunca estuve en París. Ves? Xa aí o temos deixo piso, caer. Temos piso. conocemos a zona pola tua nai. Eu cociño ben. Pois Claro. mira, Falando da cociña ali en París, bueno, en Francia, danlle o bocarte ou non? sí, va. Bueno, E ancho regular. regular. Sí. Bueno, por nós aquí en Galicia sí. Por franceses, en Galicia aquí sí. Non fan. Aquí damos ya todo. Por eso. Veña, vamos con Xulio Mato, que che ten outra receita maravillosa. Arrímate aí. Don Xulio Mato. Bonsoir. Benvida. Bonsoir, bienvenida. Benvida. Bueno, mira, eu vou explicar o que che vou facer. Mira, teño estes bocartes xa abertos así en libro, desespiñados, vale? Aquí teño os pementiños e aquí teño queixo. Entón, ahora vamos a rencher un, para que vexades como vai. Ostras, estou un pouco intrigado de como os vai encher, Piedad, porque Ai, claro, sí. son pequenos. Ai, pero eso a mí un trociño de encanta, queixo, un trociño de queixo pequeno tamén. Un trociño de pemento. Ah, e pois ahora outro, vale. echamos con outro bocarte por riba. Vale. Atención, E Galicia. ahora isto, con moito cuidado, vámoslo pasar por fariña e despois polo ovo, Pero vale? non se che... Pero, Xulio, Hai que ter moito cuidado. E non che vai escapar nin cando fritas nin nada. Vamos a intentar que non. Vale. Vamos a parar así. E agora pasámoslo polo ovo. E deixámoslo aí para que nos faga un poquinho de ligazón entre a fariña e malo ovo. Moi ben. Prende máis ese pomo lume, porfa. A canto queres? A tope. A tope. Ese xa o temos. Aí está. Despois a se vai tope. sacar e rebozar. E vos Moi ir ben, renchando. pois Piedad, mentras el fai os seus paquetiños de bocarte, tenche que preguntar cal dos dous levarías ti pa terra da néboa para Abadín. Bueno, teño que probarlo. A mi xa, pero... Claro, que non sei, A cada ver, vez mellor. Eres Os moi... dous están moi buenos. Como boa media francesa eres moi prudente. Sí, Vale, De pero haberá algún que che guste máis. sí, ao final. Non lle vou dicir nada, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali e despois chamámoste, vale? Moi bien, moitas Veña, un gracias. aplauso para Piedade Abadín, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Dicío antes, onte foi noticia un banco de bocarte ao noroeste das nosas costas, e aquí estamos nós, ao pé da actualidade. Os cerqueiros que andaban pola zona fixeron o agosto, ainda que estamos en abril, e nas lonxas da Coruña e Celeiro entraron máis de 130.000 kilos, que non está nada mal. Peixe fresco de temporada que mercamos esta mesma mañá por algo menos, dicía Xulio, de 5 euros o kilo. Sexa guisado, en escabecho ou empanada, o bocarte é un deses peixes con tradición, que se non se consume fresco, acaba nas latas de conserva sendo anchoa. Un proceso extremadamente laborioso e que pode durar entre 6 e 12 meses. Son famosísimas as de Santoña, xa o sabedes, pero aquí en Galicia tamén sabemos deste asunto. Hoxe, como aqueles 4 vechos mariñeiros, o que temos é bocarte fresquísimo e dúas propostas que quitan o sentido. Contádenos en @voltas co prato cal vos parece máis sabedeira e lembrade que temos un sorteo activo dun libro, un exemplar do libro máis cotizado de Galicia. Si, o da Voltas co prato. É así. Estefanía Colmeiro. Dígame, Fran, Atención, atención, que vou sacar o bocarte do aceite. vai sacar o bocarte do aceite, Que está fritindo en aceite de xirasol. Porque eu para fritir Ostras. uso aceite de xirasol. Pero en cambio, para facer o escabeche e conservalo xa no aceite, uso oliva. Por Eu qué? sempre digo, é un bo truco para os escabeches, a diferencia son un bo aceite, un bo vinagre, e no caso de que non, isto creo que é truco,
de que non nos guste, Espera. superconsello, creo. Vale, espera. Sí, truco, superconsello. Quero no cacharro. Eu quero cacharro tamén. Pois dite á cámara, berralle superconsello. Superconsello, os escabeches. Pero espera, que poñen o chisme. Ai, Fanny. perdón que... Tens que esperar a que poñen o A ver, chisme. explícame. Claro, ti esperas Que non a que poñen o entero. chisme e cando o chisme Veña. desaparezca, empezas a falar. Ok. Vale, veña, Venga. vámonos a facer. Ve. Cando ti queiras, veña, di aí. Superconsello. Ahora. O superconsello é para os escabeches usar un bo aceite de oliva, un bo vinagre e se non nos gustan moi avinagrados así como cañotas, podemos usar unha porción de vinagre e unha de viño branco. Pero eso foi un superconsello ou unha superclavada? A mí parece un superconsello. Sí, a mí tamén, Vale. Di a xefa que lle encantou. Pois xa está. Se Se a xefa lle Se a está xefa lle contenta, gustou, nós nós tamén estamos estamos contentos. contentos, Exactamente. efectivamente. Vale, entón, sácalo o carte que fritiches en aceite de xirasol. Porque, Vale. certo é, eu non aproveito o aceite do bocarte o que uso para fritir, para facer o escabeche, porque aí vai a fariña. Ainda Vale. que sepa peixe, aí está de fritir, colle temperaturas, outros sabores. Ole. Por eso considero que un acabado nun aceite de oliva é sempre moito mellor. Vale. Temperatura máis suave, xa vai o peixe frito, aquí botamos un bo vinagre, Vale. que neste caso... Esto salta, Sí, Esto salta, sí, ¡Fanny! sí. ¡Fanny! Estaba moi ¡Que me caigo no fresco. plato! A ver, tanto como que ir marcha o outro tampouco. É que non teño unha tapa É que non para para, poñerte. Fanny. Xa o sei. Aí vai, mira como está todo. Festa rachada. Bueno, xa... Bueno! Festa rachada. Que exagerado é. Tiña que haber Madre. esperado un Bueno. pouquiño. Como sempre, drama non voltas co prato. Bueno, a ver, o drama eres Non ti, digo que porque non fagamos estás calamares. acostumado a unha tixola con aceite. Escoita, a televisión é imaxe. Sí, Lali é parda. Vamos a dar un aplauso a Fanny que recoñece que é Leoparda. Vaya, como me Vale, cago na leche. sí. Tiña que estar un pouco máis frío o aceite. Un pouco, dis. Un pouco máis Un pouco. frío. Tiña que estar na nevera, que son os tempos, indirecto. Eu marcho con Xulia. Aceite de oliva, os allos, o loureiro, deixamos a refriar. Na casa temos unhas tapas maravillosas, Sí. tapas a tixola e xa está. É que aquí tens que ver na casa. Aquí ten que se ver na casa, vale. Nada, agora lle engado vinagre cando cañotas este con Xulio e lle boto o pimentón doce e xa o peixe dentro. Compañeiro, non te chegues moito, vale? Ti non te Sinto. chegues moito que te Sinto. queremos vivo para o resto do programa. Vamos con Xulio Mato. Ven aquí, pequechiño, que eu non te queimo. Pero ti viches como lle soltou? Sí, home, sí, pero que, vamos a ver, pero ti nunca fritiches uns calamares? Mira, eu vou dicir unha cousa, a mí nunca me saltou así. No, porque nunca te chegas a unha semana. Tamén pode ser verdad. Bueno, a mí, en cambio, ves, isto é... A potencia sin control non sirve de nada. Eu teño o lume controlado. Todo controlado. Vale. Ai, Dios, Mira. puxes o meu corazón a 100, Mira que bonitos como están xa. Ole. Vamos a empezar a sacar xa os primeiros. Que fermosa cor dourada. Que fermosa cor dourada ten. E que mira, fermosa... ves como non se abren? E que fermosa pregunta temos de concurso, eh? A ver. Porque, señoras e señores que estades na casa, atención, 50 euros en xogo, de que están recheos os bocartes de Xulio Mato? De queixo e pemento verde. Vale, pimento. Va, pois pemento. Tampouco te veña. va a ver. Baste poñer exquisito agora, que estás regalando sempre os cartos dicindo respostas. Bueno, pois pemento italiano. Que eu quero que digan italiano. De queixo e pemento, 664-4834-9, chamade a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo. Xa sabedes de que está recheo o bocarte de Xulio Mato. De pemento e queixo. Costouche aí, eh? Sí, é que no, porque cambiei a orde. Mira, Sí, sí. unha fritura moi rápida. Ole. Por qué? Porque o bocarte está al aberto, logo se nos vai a cociñar. Non queremos que nos Ajá. seque. En quente, xa lle vamos quitando Ah, o exceso, non? o exceso de ovo que temos por aquí para que nos queden máis bonitos. Sí, pero eso, quer dicir, se non queres, non quites. Se non queres, non quitas. Se te gusta moito o ovo, pois non quitas. Vale, vale. Veña, imos ir a Pontevedra a repartir cartiños. Borja, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Ben, ben. Bueno, xa ves que tivemos aquí certo problema co vinagre na tixola, pero ainda así entendo que a ti que che gusta o bocarte ou non és de bocarte. Sí, a mí me encanta, sí. Sí, eres máis así fresco ou de anchoa? Mellor anchoa. Ves, é que a anchoa está moi boa, eh? A anchoa se non está cargada de sal como as que tiñas ti onte, Bueno, Está o de boa. onte chamaría anchoa, xa. en Santoña te Sí, poñer a andar. igual te colgan, verdad? Claro. Igual te colgan do campanaxo. Bueno, Borja, veña, por 50 euriños, dime de que están recheos os bocartes de Xulio Mato. Pemento verde e queixo. Moi Muy ben. ben, un aplauso para Borja que leva os 50 euros. Marchan para Pontevedra. Oiches,
Se tes que escoller un vencedor no día de hoxe, escabeche ou bocarte recheo? Bocarte recheos. Bocarte Moi ben falado. Bocarte recheo, Así me Sabía que os 50 euros eran teus. Eso que ainda non veo a salsa. Es que ainda non me a salsa. Xa verás. Borja, moitas Xa gracias verás, por Borja, chamar. que salsa Vale. íamos facer ahora. Veña, un biquiño grande. Las viñas, muchas gracias. Hasta logo, parabéns polos 50 euros. Xulio va a tocar facer la salsa ahora. Sí. Non salta, verdad? No. Vale. Mira, primero de todo, vamos a apagar un lume e prender Sí, outro. importante. Vale? Mira, leva bastantes ingredientes, pero é moi sinxela. Mira, primeiro vamos a poner aí a fritir. Déxame apartar isto aquí, senón vou ter un accidente. Vas poñer a fritir Vamos a pan. poñer a fritir unha rebanada de pan. Na máis, unha rebanda na máis. Unha na máis. Vale. Poñémola aí. E agora contoche. Vamos a liberar un pouco aquí de... E agora, migallas. ven a E salsa, agora, eso mira. ainda non fer, non frito. No, eso ainda non frite. Salsa romesco, vas facer. Eso é. 250 gramos de aceite de oliva. Perfecto. 100 de vinagre. 100 de vinagre. Vale? Comprobade, por favor, que as cantidades estean ben. Mira, aquí temos 2 tomates. Vale? Asados. Asados e... Son 3. En media... Perdón, 3 tomates e unha cabeza de allo asadas. É que non ve, se vos digo comprobade esas cousas, porque Xulio... Isto que é un complot contra a miña memoria? Escoita, Bueno, mira, vamos botando os tomates. es tío que vai fallando, non somos novos. Xa chegarás... Eso é verdade, eso é verdade. Chegarás, eso é que verdade. é moi novo. Entón, 3 tomates asados con tamén allo, Con non? allo asado, todo asado, vale? Vale, Isto todo uns, asadinho. uns 20-25 minutos no forno temos todo asado. Vale. Sin aceite, sin nada, Simplemente os Simplemente cosas, asar, xa poñémoslo a está. 200 grados e que se nos ase aí. Vale. E aí, xa o temos. Bota ese allo, que non quedei solo. Sí, sí, no, vamos a botar todo. Aí está. Mira, e agora temos aquí... Ule ben, Podemos Ule utilizar moito allo. o ben a carne... Isto pasa, non vai, Ule. A carne das ñoras, podemos utilizar carne de ñora... A ver, vamos a dar a volta a ver se... Si, algo vai, Carne de ñora, ou en este caso vou utilizar pulpa de choricero, vale? Vale. Botamos aí, un toquiño tamén. De pimento chouriceiro. Eso é, un poquinho de pimento doce moído. Ole, vale. Aquí podemos botar se queremos, neste caso non lle vou botar unha guindiña de cayena para dar Pa que un non poquinho pique. picante. No, para que pique, no, eu non lle boto para que Por non eso, pique. por eso digo. Vale, vale. E 15 gramos de abelás e 15 gramos de amêndoa. Guau, e ten As unha dúas cor tostadas. preciosa, Vale. E xa verás, ahora, mentras non nos fríe eso, vamos a ir dando e Está despois, empezando, está despois empezando. engadimos o pan. Con isto vamos a ter un sabor Ole. espectacular. É unha salsa finiña que o pan nos vai axudar a espesar. Mire, que queda así laranxa polos froitos secos? Por no, polo tomate, por todo. No, porque pensei que iba a ser máis oscuro, sabes? No, Máis, pero- que iba a ser máis vermello. Pero o problema da cor é que por moito que metas vermello, unha vez que emulsiona co oxígeno, E co aceite e todo, baixa o tono, claro. claro, baixa o tono. Eso, Bueno. eso tamén podía ser para chamar ao cacharro, pero non vamos a abusar. No, o cacharro de momento non vamos chamar, xa o chamamos moito hoxe. Bueno, imos con Estefanía Colmeiro a ver se limpou a súa cocina. La mosita sevillana que lleva Ay, unos limpona. boquerones. Limpona, limpona. Está todo moi brillante. Uf, Que che pasa? bótame para atrás o vinagre. O vinagre. Oh, Está recente. abriu unhas ventas, sí, sí, sí. Sí, sí. Claro, a ver, é o que che decía, se non queres usar tanto vinagre, usar esa porción de viño. De viño. Sí, a Moi mitad ben. de vinagre, a mitad de viño. Entón, explícame que é o que pasou aquí, porque como marchamos cando estabas en problemas... Que pasou? Vale, na casa, ben é certo, hai que deixar a refriar o aceite antes de botar sempre o vinagre. Polo que sea, Porque pode pasar... Por fastidio, polo que Eso sea. de que... Pero bueno, as amas de casa enténdenme, sabe do que falo. Estamos a outro nivel. Vale, Vale. Sigue, aquí sigue. está cociñando xa o bocarte e agora apagamos Vale. e deixamos repousar, enfriamos. Está bonito, está bonito. bonito. Vamos deixar aí a refriar. Entón, aquí ahora que estás machacando pataca, Esto, o que é? un acompañamento, porque isto poderíamolo comer así, con unha ensalada, con unhas pataquiñas cocidas. Ajá. Eu neste caso vou usar unhas xudías verdes Vale. e unhas patacas aliñadas. Ah. Eu cozo unhas patacas, botolle un pouco de sal, un pouco de pementa, un chisquiño de mostaza, De mostaza. e un pouquiño De de aceite de un oliva. bo aceite de oliva. Ole. E quedache unha pataquiña ben aliñadita que con este Sí, sí, que bocarte en vinagre. se perdiches a mitad do vinagre por cuestións... Polo que sexa, É porque non o necesitaba. non necesitaba. Non necesitaba. Vale. Non necesitaba tanto vinagre. Perfecto. Sí, sí, sí. Vai a quedar máis suave. Eu teño unha pregunta. Dime. Creo que co escabeche pasa como co caldo, non? Como cos Cos guisos. garbanzos. Claro, cos guisos e Sí, demais. os estofados. O día seguinte está máis bo. Sí, o día seguinte e o outro E máis. outro máis. E sabes que eso ten un nome? Ten un nome eso. Sí. Espera. Chea. Sí, cañotas, eso ten un nome. Cacharro.
No. Ten no. un nome de verdad o repouso ese? Ese repouso, no que realmente aí empezan a traballar os ácidos, os péptidos... Os que? Chámase kokumi. Kokumi. As gelatinas. Traduzcocho. A estrutura e o repouso conseguimos ese sabor que lle chaman o kokumi. Kokumi. Galicia, quero que saibades que cando o caldo está bo ao día siguiente dice kokumi. Vale? Sí, porque pasan cousas. Claro, pasan cousas. Pasan cousas. Despois pasan cousas aí e din kokumi. Kokumi. Esto Ese es- sabor... Cocomas. Cocomas, eso. Ese sabor que diste, que rico está, é ese repouso. Porque mentre repousa pasa cousas. Pero bueno, aí xa estamos en rollos científicos. Que non vas a entender. Que no. Que Lo de kokumi los teñen? péptidos e esas cousas, no. Que kokumi Vai teñen ser os que no. repousos, eh? Entonces os repousos son os kokumis. Kokumi. O Bueno, kokumi. pois voulle preguntar polo kokumi a Piedad de Abadín. Vamos co público da Voltas co Prato, veña, aquí. A ver esto, a ver esto. A ver esto. Piedad, quero que me dijas si algunha vez na túa historia, tanto en Abadín como en París, escoitaches a alguén dicirlle que o repouso do caldo é kokumi. Non sei. Como que non sei? Di é verdade? Non. A quen lle escoitaches ti? A quen lle escoitaches ti kokumi? Podes dicir o repouso, non? Sí. Está mellor do día seguinte, O tal, que repouso, para sí. kokumi. Non, iso é verdade. Eu non Kokumi. escoito, claro. Non. Non. Vamos facer, está vendo aí a xente as dúas receitas, así que vamos facer o tanteo da mau alzada, que lle chamo aquí no Voltas co Prato. Voulle pedir ao público da Voltas co Prato que levanta a mau segundo lle guste máis unha receita ou a outra, vale? Os que estades aquí, as que estades aquí. Así que, os que pensen, as que pensen que Xulio Mato ten a receita gañadora ou máis rica, que levanten a mau. A ver, bocarte recheo, ui. É que sabes que pasa? O do vinagre non lle gustou á xente. O bocarte en escabeche que non quere probar. A ver, quen cree que vai estar bo? Aquí deste lado vai, Aquí levantaron o brazo todos. Da igual que sí que non. Menos mal que a que ten a palabra final é Piedad. A ver. Estás preparada, Piedad? Sí, sí. Pois vamos ver o de Estefanía. Dende lonxe, Sí. pero vámoslo ver, vale? Sí. Veña, vamos alá. Un aplauso para Piedad, Abadín. Veña. Piedad, Piedad, mira, moi bien. Dixenlle dende lonxe, no, fíxome caso. Ah, que me dixeche ali. Dixenlle dende lonxe, dixeches, vou dende lonxe. No, moi ben, moi ben. Piedad Moi ben. puxose en zona segura. Ai, Pataca, feixón A verde. pataca o feixón verde Mira que e cor xa máis chula, o Olé. carte. Que fermosa cor verde. Sí. Esto, verdad que sí. eso, se o deixamos repousar, Ole. pois moito mellor. Se deixamos que actúe o kokumi. O kokumi. Moi ben. Un aplauso, señoras e señores, para Estefanía Colmeiro. Aí está. Imos con don Xulio Mato, a ver que ten por aí ese home. Veña. Bueno, pois eu xa teño Porque que me... os meus bocartes rebozados e Ole. recheos e temos a salsiña que fixemos Home. esta romesco tan rica e que isto ideal é non darlle kokumi. Non dar. Non darlle, porque este hai que comelo recién feitiño, que cando está un poquinho crocantiño, jugosiño, e todo. Entón, Tamén se pode comer frías, agora ten que ser xa o momento de comer. Hai que comelo xa. parece que está bueno, Hai que comelo xa. Ten bo aspecto, verdad? A ver que Pois- che parece, a ver se che gusta. Vamos a dar tamén un aplauso a don Xulio Mato, o artista dos non cocumis. Veña, vamos para lá, ahora sí. Ahora sí puede pasar. Mira como xa vir ahora. ¿Ves? Ahora xa vir, ven. ¿Ves? Chegou ao sitio. Veña, por 50 euros mentre estivas probando, vale? Sí. Cando queres podes dar, nós repartimos cartiños vamos por a 50 euros. Como fai hoxe Fani os bocartes? En escabeche. Ou por fora? En escabeche. En escabeche. Ti sí que botas por fora. Como fai hoxe os bocartes Estefanía Colmeiro? En escabeche. 664-4834-19. Vale, chamada a Voltas co Prato porque temos outros 50 euros para regalar, Saltan, como as tixolas. Saltan así os 50 euros. Que piedad, teñen bo aspecto, Ui, que ben te vexo. Imos a Monforte de Lemos. Josefa, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. Que tal te levas ti cos bocartes? Pois moi ben, é que o vinagre fantástico. Ves? Gustan, ya. Son de vinagre. Gracias, É de- Josefa. É de vinagre, é de vinagre. Pero sabes facelos? Falos na casa ou non? Pois sí que os pago. Ostras. A xente cociña nas casas. Sí. Josefa, saltanche. Bueno, hai que intentar que non. Hai que intentar que non.
Claro, Josefa, Claro. seguro que sabes que o aceite ten que estar un pouco frío. No, que te estaba antes de- dicindo a ti, que tens que intentar que non te salte. Ah, que me está... No, é broma, Era é un broma. truco, Josefa, É broma. gracias. Joseba, Claro. por 50 euros, veña, dime como fai o Xefani os bocartes. En escabeche. Moi ben, un aplauso para Josefa, que leva os 50 euros, moi ben. Muchas gracias. Moi ben, un bico moi grande. Chao, chao, gracias por Igual. chamar. Hasta loguiño, chao, Venga, chao. gracias. Pois agora sí que chegou o momento da verdade. Piedad de Abadín, que está aquí, sabía perfectamente onde era o sitio de probar. Así que agora ten que dicir quen gaña o a voltas co prato o día de Bueno, hoxe. Estamos dos buenísimos. Pero, Pero teño que escoller un, claro. claro, Pois vou escoller Julio. o de Xulio Mato, aí está o recheo. O bocarte recheo de don Xulio Mato. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Coa hora galega. Vémonos mañán, como sempre, no voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Rapaciña de Viveiro, ven buscar o lote do teu mariñeiro. Rapaciña de Viveiro, ven buscar o lote do teu mariñeiro.